Moi bo día. Quero empezar por saudar a todos os galegos e galegas que nos están seguindo a través dos medios de comunicación, das redes sociais, os que nos siguen nesta tribuna. Señoras e señores deputados, señor Rueda, candidato do Partido Popular. Son tempos complicados, tempos de angustia e de incerteza para moitos galegos e galegas que cando apenas estaban a sair do túnel da pandemia, entran de cheo nunha crise de prezos. E sei que hoxe, nas súas casas, camiño do seu traballo, levantando a persiana do seu negocio ou repasando as facturas que se acumulan, sei que hoxe moitas persoas se preguntan até cando van poder resistir, cantos obstáculos máis van ter que superar, que pasará mañá nun mundo cada vez máis complexo e cambiante. Que futuro lle espera os nosos fillos e fillas? Moitas preguntas, moitas preguntas, moitas preguntas que merecen respostas. Por iso, quero dirixirme a todos esos galegos e galegas e decirvos que sí, que é posible darlle a volta a esta situación de declive, que é posible construir unha Galiza mellor. A todas esas persoas quero decirvos que Galiza é un país con futuro, porque temos riqueza, temos potencial e o mellor capital que pode ter calquer sociedade. Xente traballadora, honesta, con capacidade para sair adiante nos momentos máis duros. Quero decirvos que é posible, que é posible unha Galiza cunha sanidade e unha educacións públicas de calidades libres de recortes e de privatizacións, na que as persoas maiores teñan unha vellez digna, unha Galiza na que a xente moza non teña que emigrar e na que ter traballo signifique ter un salario que te che permita chegar a fin de mes, emanciparte ou ter a túa propia vida. A todos e a todas vos, quero decirvos que é posible unha Galiza productiva, cun rural vivo, Que aposte con decisión pola ciencia e a innovación, referente ambiental e das enerxías limpas, sí, para mellorar a vida das persoas e loitar contra o cambio climático, pero non como coartada para un bun eólico depredador. Querocirvos quero que é posible unha galiza na que as mulleres se xamos libres e iguais na que medre o benestar social e non a pobreza, cunha democracia de calidade e cuns medios de comunicacións públicos o servizo da sociedade. Quero decirvos que sí, que é posible unha Galiza forte, orgullosa da súa lingua e da súa cultura e que dialogue de ti a ti con outras nacións do mundo. É posible e para iso necesitamos ter un goberno que lle diga sí a Galiza, que se deixe a pel na defensa do país, que se deixe a pel na defensa de todos e de todas vos. Ese é o goberno que desde o BNG aspiramos a liderar, con toda a humildade, pero con toda a ambición, sumando coa mantendida, sabendo que somos unha sociedade plural na que hai moitas, moitas maneiras de sentirse galego, de sentirse galega e que todas son necesarias para construir esa Galiza mellor o cambio galego está en marcha, empezou a conta atrás para un cambio de goberno na xunta. Aplausos e nesa conta atrás, señor Rueda, vostede vai ser un presidente accidental, o primeiro presidente que non elexiron como tal os galegos e as galegas e non convocan eleccións porque saben que as perderían. Simplemente Simplemente vai chegar a presidencia da Xunta de rebote porque o seu xefe de filas Simplemente vai chegar a presidente da Xunta de rebote porque o seu xefe de filas considerou máis importante ser presidente do PP que ser presidente de Galiza considerou máis importante considerou máis importante ocupar a sede dun partido popular condenado por corrupción que ocuparse do goberno de Galiza eh non é ningunha novidade de feito levamos 13 anos cun goberno que sempre puxo os intereses do PP por diante dos intereses de Galiza. Levan trece anos a contra deste país, algo que a vostede, señor Rueda, se lle dá moi ben, de feito, xa o fixo a te mesmo antes de sentarse no Consello da Xunta, aí sí que ten experiencia. E lembramos moitos e moitas o señor Rueda, Naquela indigna manifestación, en primeira fila, por certo, en contra do galego de Ganchete cos colectivos máis ultras e máis reaccionarios. Aí estaba vostede atacando a nosa lingua común, a que nos une, a que nos fai ser o que somos. Quem hoxe quere presidir o país ten no seu currículo o ataque e o desprezo á lingua do país. Aí estaba tamén detrás da campaña electoral máis sucia que se recorda. cunha bandeirado das fake news, sumándose esa política do todo vale, non con tal de facerse, polo copoder poder e deixando claro, cale o seu listón ético. Do seu paso polo goberno é que é imposible citar alguna proposta que fóra relevante. A vostede recordámolo por ser o responsable dunha folga que colapsou durante tres meses a xustiza deste país. Fora diso, acomodouse nun goberno gris que leva 13 anos instalado no non a Galiza, porque son vostedes o Partido Popular do non. Non a subirlos impostos ás eléctricas, non a un modelo de residencias que garanta unha bellez digna, non a reverter os recortes en educación e sanidade, non a darlle futuro a xente moza. O Partido Popular do non a ciencia e innovación, do non a un rural vivo, do non a loitar contra a emerxencia climática, do non a potenciar o noso sector industrial, o PP do non á lingua e á cultura galegas, non a máis competencias e máis autogoberno. En definitiva, non a Galiza. Iso é o que o Partido Popular representa. E os datos son o mellor retrato da súa desfeita. O martes decíanos o señor Rueda que deixaban unha Galiza sin cargas. É mentira, E vou a retratarlles en cinco cifras a enorme carga que deixan neste país. A primeira cifra, 218.000. 218.000 son os mozos e mozas que emigraron nunha Galiza que ten unha crise demográfica brutal. Segunda cifra, 925. 925 son as camas hospitalarias que pecharon. Terceira cifra, 138. 138 centros públicos de ensino pechados, un de cada 10. Cuarta cifra, 38.300. 38.300 empregos destruídos na industria, no agro e na pesca. Quinta cifra, 600.000. 600.000 persoas en risco de pobreza no noso país. cunha realidade que me preocupa especialmente e que temos a porcentaxe de persoas pensionistas en situación de pobreza extrema máis alta do estado. E todo isto mentre triplicaron a débeda. En que o gastaron, señor candidato do Partido Popular, se si nos deixan unha Galiza peor que a que encontraron. En que o gastaron? E poderia seguir, señor Rueda. Entenderá que con esta folla de servizos, con este currículum, non podemos darlle o apoio do BNG. Sobre todo, tras comprobar que non ten proxecto nin propostas ante os retos que temos que enfrontar nun contexto durísimo, o contexto de 2 anos dunha pandemia, dunha guerra a tres horas de avión e dunha crise de prezos, dunha suba de prezos nunha Galiza na que xa o goberno do Partido Popular deixa unha crise demográfica, industrial e social. Os galegos e galegas necesitan solucións, pero non as van a topar nun Partido Popular que xa representa o pasado. E hoxe estamos ante un debate de dous modelos o modelo do Partido Popular que non ofrece nada salvo resignación, rutina e autocompracencia e o modelo que representamos desde o BNG un proxecto solvente, ilusionante e desde a confianza en que podemos construir e gañar unha Galiza mellor. O bello, o bello ou o novo, o pasado ou o futuro, o Partido Popular... O silencio, silencio, Esas por favor. Esas son as eu non sei. Me gustaría poder. Só so, estou, falar, estou, estou pedindo silencio porque si. Sí, hai no PP. Hay para algo de estar murmullo. Aquí hay algo de murmullo. O vello ou o novo. Esos son os dous modelos, as dúas alternativas que se confrontan nese debate. Eses son os dous modelos entre os que moi pronto poderán escoller os galegos e as galegas cando a diferencia de hoxe podan decidir se si queren un presidente do Partido Popular ou unha presidenta do BNG para gobernar Galiza. Señor Rueda, fixo vostede unha intervención gris, sen ambición, sen rumbo e sen proxectos. Na miña intervención demostrarei que hai alternativa, explicando as liñas estratégicas que un goberno do BNG porá en xente, para, porá en marcha para mellorar a vida da xente. Empezando polo máis surxente, unha escalada de prezos que está afogando as familias, a clase traballadora, os autónomos e as autónomas deste país e as pequenas e medianas empresas como presidenta, un goberno do benegá aprobaría no primeiro consello da xunta un paquete de medidas para axudar a quen máis o necesita, subindo as pensións non contributivas, mellorando a prestación da risga, aumentando as axudas para gastos básicos de vivenda, baixando as peaxes das autoestradas e cun paquete de medidas potente de axudas directas aos sectores máis afectados. Pero Para paliar os efectos da inflación, tamén hai que poñer en marcha medidas estruturais. E aquí hai un debate que é fundamental. A consideración da enerxía como un ben básico que non pode quedar en mans de cinco multinacionais un goberno do BNG quitaríalle a cadeira que as eléctricas teñen no Consello da Xunta, apostando por crear unha empresa pública de enerxía, defendendo unha tarifa eléctrica galega que permita baixar a luz e subir os impostos ás eléctricas para que axuden a pagar unha crise coa que se están forrando, porque claro que hai quen se está forrando nesta crise. 11.000 50 millóns de euros de beneficios en 2021. Un 226% máis para Iberdrola, Naturgy, Enagás, Repsol e Endesa. 11.050 millóns de euros que saen directamente dos petos da maioría social. E isto é unha estafa coa que hai que acabar. Señorías, son moitos, moitos os debates que Galiza debe de afrontar nun contexto complexo e cambiante. Debates sobre como gañar autogoberno real, peso político, poñer Galiza a producir, enfrontar o cambio climático, darlle futuro a xente nova, potenciar a ciencia e a innovación ou construir unha Galiza da igualdade. Estes retos requieren ter un proxecto de país e o benegaten ese proxecto. Un proxecto para gobernar Galiza. Porque, si, sí, o BNG quere gobernar Galiza e estamos preparadas para facelo. Un proxecto para gobernar Galiza baseado en dez objetivos estratégicos. E o primeiro é reforzar os servizos públicos. O Partido Popular é que está empeñado en o estado de benestar e aí levamos 13 anos de recortes e privatizacións. Desde o Benegao que defendemos é fortalecer os servizos públicos. Por iso, como presidenta, a miña prioridade será sacar a sanidade do colapso aprobando un plan de choque de 200 millóns de euros en atención primaria, contratando personal en todas as categorías, ampliando a carteira de servizos e destinando a atención primaria o 25% do orzamento dos sergas. Galiza ten a segunda taxa de suicidios máis alta máis alta de todo o Estado. E, A segunda, a segunda causa de morte entre a xente nova, cunhas cifras que son arrepiantes. Por iso, para o BNG será unha prioridade deseñar e implantar un plan de saúde mental. E tamén temos claro que o futuro de calquer sociedade pasa por educación e polo coñecemento. Por iso, contrataremos mil profesores e profesoras, abriremos as escolas que pechou o Partido Popular e reforzaremos o orzamento e apoio ás universidades públicas. Porque onde o Partido Popular ve un gasto, no Venegar vemos a mellor inversión que pode facer un país que é a formación da súa xente nova. O goberno, o goberno do PP considera as persoas maiores como un negocio, e iso é o que explica que en trece anos non se construíra nin unha soa residencia pública e que teñamos o 85% das prazas privadas ou de xestión privada. Un goberno do BNG poñería en marcha un modelo de residencias de xestión pública e blindaremos por lei o dereito a unha vellez digna. Non sabemos que isto non se fai en dous días, pero traballaremos desde o primeiro Consello da Xunta para pagar esa débeda coas persoas maiores. Nunca máis a vellez como negocio. O segundo objetivo é poñer a riqueza de Galiza a producir. Un país é a súa capacidade para ser productivo, para xerar riqueza, emprego e benestar social, pero o Partido Popular deixa un rural abandonado, desertización industrial, un sector primario loitando para sobrevivir, tanto na terra como no mar. E a mellor exemplo da súa política industrial é que non foron capaces de salvar ningúnha súa empresa en crise. O Goberno do Bénega empezará por frear deslocalizacións e peche de empresas, dotándonos dun Instituto Galego de Crédito como unha ferramenta potente para actuar. E potenciaremos un tecido industrial de PEMES nos sectores estratégicos, cun plan de fomento da actividade tecnolóxica e industrial co objetivo de elevar o peso da industria ate o 25% do PIB no ano 2030. O Goberno do PP ten o rural no abandono, que é tanto como decir o abandono do 90% do territorio. Un goberno do BNG fará todo o que sexa necesario, repito, todo o que sexa necesario para ter un rural vivo, productivo e habitado. Con dúas liñas de traballo. A primeira, discriminación positiva en materia de servizos sanitarios, educativos, bancarios e tecnolóxicos. E a segunda, poñer o rural a producir, con medidas como mobilizar en dezanos anos 100.000 hectáreas de terra agrícola abandonada, facer que se cumpla a lei de cadea alimentaria e impulsar a produción agroecolóxica que nos aporte soberanía alimentaria con alimentos de calidade. E quero facer un recoñecemento explícito ás mulleres do rural que están abandeirando algunhas das ideas con máis futuro e innovadoras. Todos, todos os países avanzados teñen un rural forte e queremos ser un deles. Mais Galiza é tamén unha nación pesqueira, pero co goberno do PP temos menos frota, menos emprego, menos cuota, menos marisqueo. O goberno do BNG apostará por pescar e non por despezar barcos, pola renovación xeracional, pola innovación e polo complexo mar industria como sector estratégico da nosa Economía. O terceiro obxectivo é a ciencia e a investigación. A media dos países da Unión Europea destinan aí máis de máis un 2,23% do seu PIB. Saben cal é a inversión en Galiza? O 1,1% é xustamente a metade. E isto, claro que ten consecuencias. Fuga continuada do noso talento investigador e as patentes caendo en picado. Pasamos de 173 en 2009 a 60 en 2020 como presidenta farei unha aposta por situar Galiza na vanguarda da ciencia da de investigación, definindo a carreira investigadora cun pacto galego pola ciencia que priorice a retención e captación de talento creando o inogal e con recursos fixándonos como objetivo un investimento equivalente ao 2,5% do PIB porque sen científicos e científicas non hai ciencia e sen ciencia non hai futuro. O cuarto objetivo é a emergencia climática e un novo modelo energético. O Goberno do Partido Popular fixo do ataque ao medio ambiente un sinal de identidade. Aí está a prórroga ilegal de ENCE, un 20% do noso territorio ocupado por eucalipto, a porcentase máis baixa de rede natura de todo o Estado e a recuperación integral das rías como eterna materia pendente. Un goberno do BNH vai elaborar unha lei galega contra o cambio climático, desde o consenso e a participación de toda a sociedade e abordando cuestións como a loita contra os incendios, a xestión sostível dos residuos, a xenda urbana, a biodiversidade ou a xestión da auga. E sabemos que falar do futuro do medio ambiente é falar dun novo modelo enerxético. Por iso, frente ao Partido Popular que apadriña un boom eólico depredador, o futuro goberno do BNG di enerxía eólica sí, pero cun modelo que xere riqueza e emprego, que sexa exemplar no ambiental, que aporte beneficio social, que respete o medio rural e a súa xente e tamén con participación pública nos beneficios. Permítanme que sexa moi clara. O goberno do BNG parará o bun eólico depredador. Basta xa de que nos estafen coa factura da luz e por riba nos insulten. Eólica sí, pero o servizo de Galiza, porque o vento non é das empresas, é dos galegos e das galegas. O quinto objetivo, autogoberno político e financeiro. O goberno do PP en 13 anos conseguiu un récord nunca visto. Cero competencias. Señor Rueda, non é que non sudaran a camiseta do autogoverno, é que nin sequera a puxeron. Cero competencias. Desde un goberno do BNG quere avanzar nunha galiza con máis capacidade de decisión. E quero deixar aquí dúas propostas. Que se activa a comisión mixta para solicitar todas as competencias pendentes e crear unha ponencia no Parlamento para desde o diálogo e a serenidade poñer sobre a mesa un novo estatus político que nos recoñeza como que somos unha nación histórica onde as decisións relevantes estean en mans da cidadanía galega. e, como calquera sabe, sen autonomía financeira non hai autonomía política. E co goberno do Partido Popular, Galiza perdeu 9.000 millóns de euros de fin... dun sistema de financiamento que nos persudicou. Un goberno do Benegán defenderá ter a chave dos nosos cartos a través dun concerto económico como que teñen Euskadi e Navarra. Pero, camiño desa meta, podemos avanzar en autonomía fiscal e financeira, en capacidade nese ámbito. Como? Solicitando que se amplíe ate o 90% a porcentaxe de impostos cedidos, reclamando a cesión do imposto de sociedades, avanzando nunha fiscalidade verde ou reclamando que tributen aquí as empresas que teñen actividade productiva aquí, Iberdrola, Naturgy, Endesa e tantas outras, deben pagar os seus impostos aquí porque están explotando os nosos recursos naturais. O sexto objetivo son as infraestructuras. E aquí quero empezar falando da AP9, un eixo vertebral dun país onde o 90% das mercadorías se fan por estrada. Neste tema, na P9, o Partido Popular fixo moitas aportacións: privatización e suba continuada das peaxes. O BNG conseguiu unha rebaixa histórica desas peaxes e defenderá rescatar a concesión para Galiza. Propoñemos un plan para facer competitivos aeroportos e portos, empezando porque o estado asuma a débeda do Porto da Coruña, como fixo con Valencia e impulsando o Porto de Vigo como gran motor económico. E si sí, a chegada do AVE Ourense está moi ben, aínda que sexa con décadas de atraso, pero non pode ser á costa de deteriorar os servizos como é o tren de proximidade. E hoxe hai centos, centos de galegos e galegas que teñen que erguerse cedísimo para poder chegar aos seus postos de traballo porque lle recortaron horarios e frecuencias. Eu dígolles que como presidenta terei como prioridade de goberno un tren de proximidade que se recuperen e se modernicen as liñas con tarifas adaptadas á nosa realidade, porque queremos tren. O sétimo obxectivo son as relacións con Portugal. Fronte ao centralismo madrileño, un goberno do Bénega dará relacións con Portugal un trato prioritario por ser estratégico desde o punto de vista económico, social e cultural, con tres cuestións fundamentais as conexións ferroviarias, en particular a saída sur de Vigo e o corredor atlántico de mercadorías. En segundo lugar, unha estrategia de desenvolvemento económico común na Euroresión. E terceiro, as relacións culturais e lingüísticas, en particular o desenvolvemento da Lei Paz Andrade. A Euroresión Galiza Norte de Portugal suma 6,4 millóns de habitantes, supera estados como Dinamarca, Irlanda ou Finlandia, é unha gran oportunidade para Galiza. O pasado é o centralismo madrileño, o futuro o atlantismo galego. O oitavo objetivo estratégico é a igualdade. E na loita das mulleres por a igualdade necesitamos poñer o turbo, Deixaremos atrás a pasividade do Partido Popular e como presidenta farei da igualdade un piar un reto do novo goberno con medidas para acabar coa fenda salarial e a favor da conciliación e da corresponsabilidade porque xa está ben que a maternidade penalice as mulleres. Pero é que faremos moito máis Deixaremos de darlle cartos públicos aos centros privados que segregan por sexo. Destinaremos a loita contra a violencia machista o 1% dos orzamentos e, desde logo, combaterei coa máxima enerxía o discurso negacionista da violencia contra as mulleres. Porque cando asasinan a unha muller por o simple feito de selo, non é violencia intrafamiliar, é terrorismo machista, señorías do Partido Popular. E combaterei con toda forza o discurso da intolerancia, da LGBT fobia, do odio o diferente, porque queremos unha sociedade libre de intolerancia, racismo e xenofobia. Queremos unha sociedade onde cada quen sexa libre para ser, para sentir e para amar. O noveno, noveno obxectivo é a lingua e a cultura. O goberno do PP é que nin sequera é capaz de utilizar o xacobeo para impulsar e apoiar os nosos creadores e creadoras. Mantén o decreto da vergoña, que é letal para o noso idioma. Fíxense, o galego é a única lingua de todo o estado que perde falantes, sobre todo entre a xente nova. O Goberno do Bénega terá entre as súas primeiras decisións a derrogación dese decreto e devolver o galego ensino como lingua vehicular. Porque hoxe, hoxe señor Rueda, son miles os, os pais e as nais que denuncian como os seus fillos e fillas entran pola porta da escola falando galego e saen falando castelán. Hai que acabar co disparate de ter convertido a escola nunha máquina desgaleguizadora. Apostaremos pola nosa lingua e cultura como fonte de riqueza e de emprego, coa posta en marcha dun Instituto Rosalía de Castro para promover a súa internacionalización e impulsando a creación audiovisual, moi en particular para o público infantil, tan orfo en contidos en galego. Precisamos un goberno que coide o idioma e garanta o seu coñecemento para que as xeracións que veñen detrás teñan a liberdade de decir que falan galego porque sí, porque lle peta, porque lle sae de dentro e lles dá a gana. Queremos presente e futuro para o galego. O décimo objetivo estratégico é a defensa da democracia. O Partido Popular está moi cómodo impoñendo unha democracia de baixa calidade, gobernando para os lobbies económicos, vampirizando a televisión pública e aplicando o seu rodillo absolutista neste Parlamento. O Partido Popular sintese cómodo na corrupción dos contratos amañados con familiares e amigos, no? pillos que dan pelotazos millonarios no medio dunha pandemia que costou miles e miles de vida cómodo votando en contra de investigar a corrupción da monarquía ou en contra de que se investigue a espionaxe de cidadáns por a súa ideoloxía. O BNG devolverá a este Parlamento o respeto e centralidade que se merece. Devolverá aos medios públicos os seus únicos e verdadeiros donos, os galegos e as galegas. E traballará para servir a maioría social, e non a unha presa de privilexiados que se sentan nos consellos de administración. Nunca cruzaremos ninguna porta xiratoria. Estas son medidas e propostas que un goberno do BNG porá en marcha para mellorar a vida dos galegos e das galegas. E quero que hoxe neste debate quede moi claro que no Benegá tivemos, temos e sempre teremos a mantendida para chegar a acordos, dialogar e chegar a solucións que melloren a vida desta da xente deste país. Pero xa estamos vendo a nosa mantendida sempre ten como resposta a soberbia, a soberbia de quem pensa que sempre ten razón, ainda que os datos, señorías do Partido Popular, demostran que nos deixan unha Galiza peor. E por iso, hoxe, o cambio galego está en marcha e comenzou a conta atrás para un cambio de goberno en Galiza que desde o BNG aspiramos a liderar desde a humildade, pero desde a ambición de país. Porque, Hai momentos nos que parece que nada cambia, pero nos que en realidade hai un profundo movimento de fondo que anticipa un cambio de ciclo. E isto pasou moitas veces na historia. Pasou cando as primeiras sufraxistas defenderon o dereito das mulleres a votar. Unha onda de cambio que tardou en chegar pero chegou. E eu nunca esquezo que estou nesta tribuna grazas a todas as mulleres que loitaron antes. Pasou cando Rosa Parks dixo que non se movía do seu asento nese autobús en Montgomery, Alabama, en 1955. Parecía que non pasaba nada, pero un ano despois Qedou abolida a segregación racial no transporte público dos Estados Unidos. Moito máis cerca de nós pasou, coa inmensa mobilización social do nunca máis, unha onda de cambio que tardou en verse, pero que chegou. Pasou tamén co 15M, que puxo en cuestión o réxime do 78. Pasou coas masivas mobilizacións do 8M en Galiza e hoxe o feminismo marca o debate político. Pasou coas mobilizacións sociais a favor do planeta, sobre todo da xente moza, e hoxe ninguén cuestiona o cambio climático desde unha posición de rigor científico. Pasou e pasa coa revolta contra o buén eólico depredador, miles de persoas activas por todo o país en defensa dun modelo enerxético xusto e sostible. Alguén pode pensar que non o van lograr, pero eu quero lembrarlles que David derrotou a Goliat. Remate, por favor. E pasou cando na noite electoral das eleccións galegas de 2020, a cidadanía deixou nas mans do BNG a enorme responsabilidade de liderar a alternativa de cambio en Galiza. Esa semente de cambio quedou plantada o 12 de xullo de 2020 e por iso hoxe o Partido Popular representa o pasado e o BNG representa o futuro. O futuro de todos os galegos e galegas que queren construir unha Galiza mellor, unha Galiza en grande na que vivir e traballar, onde teñamos dereito a soñar e a facer realidade os nosos soños. Unha Galiza cun goberno e cunha presidenta, coas mans libres para mellorar a vida da xente. Esa é a Galiza que ven imparable grazas a forza de todas as persoas que le van. A este país, a Galiza, non son a cabeza, sino tamén no corazón. Gracias, Moitas gracias.